contratación. No sector cárnico, pásanos isto, que estamos totalmente desamparados. O discurso da empresa é aquí, sois autónomos, 365 días al año, 24 horas al día. E si por cualquier cousa hai que traballar 12 horas, hai que traballar 12 horas. Si mañan traballas 4, 4. Si... E hasta o día 1 que cobras, non sabes o que vas a cobrar. Uns meses 900, 800, 1000, ou mellor 1100, un mes que cuadra a suerte, hai moitas horas. E todo isto sin, claro, sin vacación, sin paga, sin nada. Todo, se aí incluímos todo, claro. Estamos a roubar nin a privar de dereitos a ninguén, pero as empresas sí que están a roubar. Están a roubar do orden dos 6 millóns de euros en fraude de cuotas da Seguridade Social que deixan de ingresar por non pagar a Seguridade Social do réxime xeral. Si te pos enfermo, si fastidias unha muñeca, un codo, un hombro, vaste pa casa, non cobras, a empresa olvídase de ti hasta que volvas. Xa van varios compañeiros de operados de túnel carpiano, varios operados dun hombro, de codos, baixas moi largas, baixas dun ano, baixas de dous anos, xente con bastantes problemas, e todo chavales de 22, 24, 25 anos. Un dos discursos do que é encargado decía que a xente maior que non responde, que non rinde igual cos novos. Incluso tamén poñía moitas pegas a mulleres, hoxe en día non están contratando mulleres. Cando a Inspección de Traballo nos dou a razón e cando decretou que Servicarne é unha falsa cooperativa, que Elba é unha falsa cooperativa, que Coren, que Frigolouro, que Nova Frisa, que Suave, que Cogal son os explotadores que dan cobertura á falsa contratación. Non temos nin voz nin voto, non temos nada. Pagamos 50 euros ao mes de cuota social por pertenecer á cooperativa, non sabemos para que. 270 de autónomo e 50 da cooperativa. Vamos, que eu hasta que teña generados 320 euros, ainda non metín un duro no meu bolsillo. Por moito que lle pese ao Manuel Gómez Franqueira e a toda a familia Gómez Franqueira, esta leita non vai ter retorno ata conseguir a normalización e hasta que conseguir regularizar os dereitos laborales do sector da industria cárnica. Fun e aceptei estas condicións pola necesidade. Porque a necesidade, cando apreta, hai que volver e xoguen con isto, con a necesidade da xente. Realmente pareceme increíble que isto pase, é unha suerte, a día de hoxe, para todo o país, que só pase no sector cárnico. Para ese novo goberno que tomou posesión da Moncloa fai máis ou menos un mes, para eles, que quede claro o recadiño, queremos man dura coas empresas para que remate dunha puñetera vez a esclavitude no sector e para que se normalice esta situación.